En primeiro lugar, deixar claro que simplemente vamos a facer público comunicado do Organismo Popular Antirrepresivo Ceibar e despois da lectura do mesmo non imos facer ninguna declaración ni resposta a preguntas. Sen máis motivo... Por que non deixaste de centrar a televisión galega? Repito que non vamos a responder preguntas e xa lle contestamos a propia Televisión de Galicia. Por que non enviaches o comunicado? Comunicado, que non... Si non vades a roldas de prensa sin preguntas... Repito, vou a ler o comunicado e non vamos a responder preguntas. Pois a próxima vez non viremos, non volveremos. Pois non me engano. Claro. Ante as detencións dos cidadáns e cidadás galegas Eduardo Vigo, Jessica Rodríguez, Roberto Rodríguez e Catalina Alonso por parte da Policía Española na pasada cuarta-feira, día 31, o Organismo Antirrepresivo Ceibar quere trasladar aos medios de comunicación as seguintes consideracións. Encontrámonos máis unha vez ante unha operación contrainsurgente con todos os elementos que España ten experiencia en utilizar cando se trata de golpear a disidencia política. Alén da intervención policial propiamente dita, feitos como aplicación de medidas judiciais extraordinarias, o control estatal de información e o control social desenvolvido nestes días contra o movimento social independentista evidencian que non estamos ante un simple apresamento de delincuentes comuns. Esta é unha operación de Estado contra un dos focos de resistencia máis activos e decididos que ten España a día de hoxe, a disidencia galega. O contexto que hai tras o acontecimento mediático non se pode nen se debe ocultar. A Galiza é unha nación sometida a un gramísimo proceso de destrucción física e cultural, mais aínda hai galegas e galegos que non se resignan ao genocidio, que responden ás agresións e luitan pola supervivencia do seu país e pola xustiza social. Teto, Jesi, Eduardo e Cata son algunhas e algúns destes combatentes. A propaganda é un medio de guerra fundamental nos nosos tempos e para o Estado español é fácil utilizala cando ten de man os periódicos, as radios e as televisións do grande capital e dos seus gobernos títeres. Eles, os poderosos, son posiblemente os únicos aterrorizados pola actividade do independentismo galego e por iso nos seus medios se esforzan por distorsionar a imaxe dos detidos e das detidas para presentalos como perigosos terroristas sen escrúpulos. Desde que Goebbels a presentara nos seus filmes aos xudeus como ratas e que é común aos represores construir unha imaxe inhumana daqueles sectores e daquelas persoas coas que se queren ensañar. Nós, en cambio, sabemos que as dúas detidas e os dous detidos son galegos exemplares, gente honrada, boa e xenerosa, voluntarias e voluntarios de infinidade de proxectos e causas sociais, culturais, políticas e sindicais, traballadores incansables ao lado dos que sofren e dos que luitan, fillas e fillos, amigos e amigas, compañeiras e compañeiros das que a maioría do noso povo, se tivese a sorte de os coñecer persoalmente, se sentiría orgulloso. Para España é difícil explicar os acontecementos atribuindo a militancia armada a fanáticos. É fácil, explicar estes acontecementos atribuindo a militancia armada e fanáticos a loucas ou a inadaptados. Mais quen coñece a presas e aos presos independentistas sabe que é precisamente a súa entereza, a súa lucidez, a súa xenerosidade, a súa bondade e o seu esforzo o que estén feito no século XXI continuar con esas luitas que dignifican os povos e que os poderosos quererían xa sempre abandonadas. Por outra banda, a operación mediática policial violenta da forma máis descarada todos e cada un dos preceptos do Estado de Dereito. Se non fose porque semellante actitude está a servir para legitimar o ensañamento sobre as compañeiras e compañeiros detidos, provocaría risos ver como os mesmos políticos e xornalistas que se apresuran a reclamar o presunto
Cando se fala das súas corruptelas e crimes, esquecen por completo a presunción de inocencia cando os detidos son pobo, e aínda pobo organizado. Catalina, Jessica, Eduardo e Roberto aínda non viron un xuíz, aínda non tiveron a oportunidade de se defender, aínda non puderon sequera falar cos seus abogados. En cambio, as grandes empresas de comunicación se os teñen sentenciado como culpables. Non emitir xuizos sobre os feitos imputados ata non poder oír a versión da parte implicada debería ser unha máxima de cualquier demócrata. Mais quedan moi poucos dese no Estado español. Non entanto, de Ceibar alertamos da posibilidade evidente de que tal esforzo de criminalización mediática agache detrás uns indicios realmente fracos contra os imputados, no que é xa unha práctica habitual dos corpos policiais españois. A construcción mediática dun clima social de alarma justifica a supresión das garantías procesais dos detidos, ao abeiro da incomunicación e da lei antiterrorista. É nese espacio de impunidade, na escuridade dos calabozos e das salas de interrogatorios, que unha policía nunca depurada desde a dictadura consegue as súas probas e declaracións inculpatorias. Ceibar ten adherido e reproducido as innumerables denuncias que os máis prestigiosos organismos internacionais de vigilancia e protección dos dereitos humanos, desde a Amnistía Internacional ata o propio relator especial da ONU para a prevención da tortura, pasando por Human Rights Watch, teñen dirigido ao Estado español. Hoxe non podemos máis que acender todas as alertas e expresar a nosa máxima preocupación, dado que os feitos que as medidas que estes organismos consideran máis inadmisibles son precisamente as que España está a aplicar ás dúas galegas e os dous galegos detidos, isto é, incomunicación, imposibilidade de ver a un médico ou un abogado de confianza e reclusión durante 5 días no único lugar de Madrid onde non existe videovigilancia, nos calabouzos das comisarías e dos cuartéis. Porque sabemos que en eses lugares onde España, a única organización terrorista que opera no noso país, tortura física e psicolóxicamente ás e aos disidentes políticos. Manifestamos a nosa preocupación polo estado de Edu, de Yesi, de Cata e de Teto, e chamamos a sociedade galega a exixir o respeto aos seus dereitos humanos, porque non representan ningún perigo para o noso povo, porque en vez de terror nos provocan orgullo, porque non recoñecemos a legitimidade dos corpos policiais nen dos órganos judiciais españois para deter e procesar galegas e galegos. Reclamamos a inmediata liberdade de Eduardo Vigo, Jessica Rodríguez, Roberto Rodríguez e Catalina Alonso, así como do resto de independentistas presos. Moitas gracias. Finalizamos o comunicado. Non pensades que unha maneira de desmontar a falsa imaxe que vos atribuíron aos medios de comunicación sería emitir preguntas e respostas nesta roda de prensa? O único que podo responder ante isto é que certos medios de comunicación, ante as primeiras declaracións deste colectivo, tergiversaron as nosas palabras, así mesmo asediaron e presionaron a familiares e mesmo a propia nai dun dos detidos. Non vou facer máis declaracións, gracias. De todas formas, o que sí está claro é que podedes aproveitar a roda de prensa para explicar exactamente que datos son erróneos ou que informacións opinades que son falsas, para concretar, non? Digo. Sí, bueno, simplemente, repito, non vou facer máis declaracións, pero moitas gracias.